parece ser que eso, a mentira que vos contei do churrasco fixo efecto. Ao final non hai nada. É o único que desafortunado é aguantarnos. Tiñamos unha débeda pendente co Concello da Baña, da anterior expedición, porque o Concello de Negreira, bueno, entregámoslle nun pleno, non que nos tocou de tantos, unha fotografía co escudo de Negreira na cima do nevado Choque Zafra. Entonces, bueno, tivemos de quedada pendente do Concello da Baña, que esa entrega, desde logo, agradecese moito. Parece que sona un pouco a conto chino ou as aventuras de Tintín. Esta é unha realidade que está empezando a sair nos libros de historia. Os libros de historia que falan da cultura inca e na que Santiago del Valle pois ten moito que ver. No 2005 foi o auténtico descubridor da última capital do Imperio Inca, Vilcabamba la Grande, que ten a súa importancia histórica, aínda que non arquitectónica como a de Machu Picchu, pero bueno, eso será el quen vos lo explique. Meus compañeros, meus amigos, meus íntimos amigos sempre me dicen, e a miña muller tamén, non irás a decir unha desas citas túas, miñas non, porque son sacadas dos libros, pero nos libros hai moita historia e apréndese moito deles, aínda que académicamente non lle quitei moito rendimento. Pero si todos, non sei se todos recordaredes, sobre todo, bueno, os que temos unha certa edad xa, unha familia vasca, un tocallo de Santiago, de Santi, Santiago González Zunzundegui, unha familia vasca que de Hondarribia, que iniciou unha aventura construindo un velero durante 4 anos e marchou a dar a volta ao mundo durante 17 anos, que foi o que lle levou, deixando atrás pois o que é unha vida cotidiana. E iso nos leva un pouco a entender determinadas cousas. E el dixo unha cita que ven a contraportada e que desde logo é a máis explicativa de todas, que unha vez que empezou a navegar, dixo: "Aprendimos mucho en poco tiempo. Aprendimos que la vida es muy simple, que no vale la pena complicarla. Aprendimos a tener seguridad y confianza en nosotros mismos. Aprendimos sobre todo la gigantesca grandeza de la sencillez." Claro, o de complicar a vida, o dixo despois de estar embarcado, despois de abandonar a súa vida. Entonces eso ven a explicarnos que hai xente que leva unha inquietude dentro e que lle ten que dar salida. E creo que dentro desa inquietude estamos nós. E o primeiro que tuve esa inquietude, desde logo que nesta historia é Santiago del Valle. E é o único que teño que decir da miña parte, de parte de Pablo, de José Ramón, de Jorge Feal, que non pude estar hoxe aquí porque meteuse onte debaixo dun camión co seu coche, e que non lle pasou nada, gracias a Dios, pero que sí participará na expedición. Santi, pola nosa parte, un aplauso. Boas tardes a todos, veciños, Pablo, Rubén, Santiago, jefe de territorial de Cultura. Boas tardes a todos. É unha mágoa que non se comece este acto como moitas veces se comeza, que é unha proyección de imaxens que van despois, porque creo que é a mellor forma de presentar a donde vai estas compañeras, estes veciños nosos, o que van facer. Cada vez que se ven esas imaxes, como saben aquí neste pequeno dossier, estas proyeccións que fixan moitas veces aquí, vense que hai cumes, que hai montañas imponentes, inmensas, e que afortunadamente hai algo máis que as cidades onde nos vivimos. Creo que todos os que estamos hoxe aquí debíamos algún día ter a experiencia ou intentar pasar a experiencia que ven a pasar con os veciños, non sei, sentir, respirar incluso esas cumes e ver o mundo dende ese punto tan alto que desconhecemos a maior parte dos veciños. Sinceramente, a veces non chego a comprender que o que fai que a xente pois se inicie nestas hazañas, casi se pode dicir. Creo que a maior parte da xente que estamos aquí a veces desconhecemos que o que motiva a persoas, a homens, a mulleres, a cometer estas aventuras que implica moitas veces incluso poñer en risco as súas propias vidas.
Eu creo que os motivos que fan que tanto Pablo, Rubén e José Ramón se metan en estas hazañas, en estas aventuras, teñen que ser de moito peso. Eu imagínome, así moi por encima, que ves unha especie de atracción a veces fatal, un pulso que se bota o home á natureza, un pulso que se bota un home, unha muller, ao fin e ao cabo, a súa nai, a natureza. Un pulso que neste tema que os estamos aquí, esperemos, caiga do lado dos homens. Moitas veces sabedes que o curso acaba gañando a natureza. Últimamente Rubén publicou un pequeno escrito, un pequeno repaso da súa vida de aventureiro, no que se recollía que dous persoas, se me equivoco, un portugués e un español, habían sufrido un pedazo de gurnes, pois a perda das súas vidas. Tampouco sei o que se sinte estando aí arriba, que se sinte vendo dende as cumes máis altas do mundo, pois a nosa vida. Tamén me podo imaginar, moi por encima, podemos imaginar o que sentimos, o que se pode sentir, que somos unha pequena mancha neste planeta que nos toca vivir, somos un punto casi invisible neste imenso universo que nos toca vivir, que non somos a veces tan importantes como moita xente pensa que somos. Ao fin e ao cabo, somos parte dun mundo imenso que sin nós iba a seguir funcionando moitas veces mellor do que funciona. Como alcalde ou concello, como veciño, é un orgullo poder presumir destes deportistas que, gracias a Dios, non só é fútbol o que existe nesta sociedade, que hai outros deportes, deportistas que se inmersen nestas aventuras, e, sobre todo, é un orgullo poder presumir das persoas. As persoas que hoxe están aquí sentadas, o meu caro Pablo, Rubén e José Ramón. Rubén, ao pesar das diferencias políticas que podamos ter. É un orgullo poder presumir de amigos, de veciños e de compañeros como a vos. Eu penso moitas veces, cando marchades, unha imaxe que me ven na cabeza e que lle acabo de preguntar a José Ramón e as súas donas, os seus fillos. Que quedan pensando nesta xa? Eu, como dicía, nunca non sei o que se sente estando nesas altas cumes e nunca vou a saber, porque se algo sei é que o ben por covardía o ben por permisión non teño pensado meter ninguna destas aventuras de momento. Xa vou acabando, vou dando paso aquí aos protagonistas que realmente son de vos deste acto. Porque sí que, si me permitides, vou vos a dar unha pequena cosa, porque a veces todo viaxe é algo moi simple, pero algo moi sincero, podedes estar seguro. É algo que non vos vai ocupar moito espazo. É un desexo de que o pasedes o mellor posible, de que este soño que tendes, que é, descubrir novas vías, subir montañas, abrir novas vías de comunicación entre a civilización e a natureza, que o disfrutedes ao máximo. E, sobre todo, un desexo de que volvades sans e salvos e que, cando volvades, estades aquí un día máis presentándonos as vosas hazañas. Eu creo que os que estamos aquí todos presentes comparten este desexo, un desexo de corazón, que o único que vos pido é que viñades sans e salvos. É un desexo de amigo, de vecino e de alcalde. E, como ves, son estas fotos que tamén tendes aquí no dossier, as fotos que se sacan cando un chega ao máis alto da montaña, ao máis alto da cume, que a bandeira gallega, que a bandeira española, esperemos que na próxima expedición, se os señores portavoces dos grupos políticos se ponen de acordo, teñamos a bandeira tamén de gallega nesa fotografía. De verdade, compañeros e veciños, boa viaxe, que o disfrutedes, e, por favor, vinde sans e salvos. Gracias.